xa de retraso. Vamos a abordar, sin máis, bons días de novo, moitas gracias por estar aquí, e abordamos directamente o que foi, en primeiro lugar, o orden do día da Xunta de Goberno que vimos de rematar ahora mismo, unha xunta importante en canto a calidade e, sobre todo, tamén en canto a cantidade de número de asuntos e de movilización económica, que xa empezan a ser xuntas de goberno moi potentes, e logo tamén faguei unha referencia, se me permitides, a modificación, a primeira modificación que anunciamos, e que irá xa ao pleno o pleno do venres seguinte, estas comisións xa desta semana, e o pleno do venres seguinte. Bueno, na Xunta de Goberno celebrada hoxe, como nese caso os martes, por cuestións da xenda, mobilizamos, aprobamos un total de 22 asuntos e cunha mobilización económica que supera os 1,6 millóns de euros. Por o decimos, unha Xunta de Goberno importante en cuanto a cantidad de vides que vimos incrementando paulatinamente as cantidades que se aproban na Xunta de Goberno, produto de que van entrando en funcionamento. Podemos ir dándolle, xa sacando todos os temas de orzamentos, e iso vai nos permitindo, evidentemente, incrementar cada vez máis a movilización de recursos que se acordan nestas xuntas de goberno, non? Como sempre, hai dous apartados, un claramente que é a razón de ser desta Diputación, que non é das demais, que non é outra que a cooperación cos concellos, e esa leva unha parte moi importante dos fondos destinados xustamente a hoxe, non? 934.000 euros do máis do 1.600.000 euros. Bueno, trátase de 20 actuacións municipais que chegan aos concellos de Carballeda de Avia, de Allariz, de Leiro, Calvos de Randín, Castrelo de Miño, Celle, Melón, Oimbra, Petín, a Pobra de Tribes, Pontedeva, Ramirás, a Rúa, Sandías, Taboadela, Xunqueira de Espadanedo e a Peroxa. As principales temas abordados ou que se destinan estes fondos son a mellora de infraestructuras viarias, a actuacións de abastecemento e saneamento, mellora de espacios públicos e equipamentos sociais e culturais. O que decimos sempre, sobre todo me referirei agora ao fogar residencial da Peroxa. Con isto, primeiro, damos cumplimento a ese deber de colaboración que temos neste caso cos concellos, lóxicamente, que é a nosa razón de ser, e por outra parte, creo que se pone manifesto cada vez máis que se a Diputación non entrara en cuestións a cofinanciar moitas destas actuacións, serían casi imposibles. Por exemplo, un exemplo desto é os 250.000 euros que se destinan ou que aprobamos hoxe para a construcción do fogar residencial da Peroxa, unha infraestructura social absolutamente fundamental para garantizar esa atención digna ás nosas persoas maiores no rural, e que, tamén ten a financiación da Xunta de Galicia, e se non nos dáramos esta cantidad que lle corresponde ao Concello, lóxicamente o Concello non tería esa capacidade de afrontar unha infraestructura tan importante como este fogar residencial. Tamén unha actuación importante en materia de mobilidade que supón un investimento de casi 100.000 euros na estrada de acceso a Piñeiro e San Fiz en Pobra de Tribes. Os detalles teñen na nota, tampouco os vou a cansar con eso todo, igual que os demais asuntos aprobados de colaboración cos concellos. Quero me referir agora ao apoio ao tecido social e deportivo. Este doble bloque no tecido social e deportivo ten unha dotación de 680.000 euros, non? Destaca moitísimo, ademais, xa anunciamos o outro día, despois de aprobalo cas entidades sociais, de escoitar as súas peticións e atender as súas suxestións, que hoxe que fixemos, incrementamos moitísimo, un 70% concretamente, os fondos provinciais destinados a estas entidades, a colaboración cos programas que elaboran estas entidades. Concretamente, pasamos de 350.000 euros co que estábamos actuando no pasado orzamento aos 600.000 que van nesta convocatoria. Estas axudas van a permitir financiar proxectos sociais, eu diría
que a maior parte ou a casi totalidade dos proxectos sociais presentados envolvidos por asociacións e fundacións sin ánimo de lucro, que están destinados, como non pode ser de outra maneira, a mellorar a saúde, a calidade de vida, a atención social de colectivos vulnerables da provincia. Son 56 entidades coas que colaboramos nesta línea de axuda, e se digo, escoitámolas a todas, e polo tanto entendemos que a práctica totalidade dos proxectos que presentan que son viables van a ser atendidos, o cual entendemos que é unha gran noticia. E se isto además lo poñemos en relación con noticias como a inversión que estamos facendo por toda a provincia en materia de xunto ca Xunta de Galicia, e a que acabamos de ver aquí un exemplo no fogar residencial da Peroxa. Outro día viron que visitamos ca conselleira o fogar residencial da Gudiña e a nova residencia de Trasmiras. Bueno, eu recordolles que eso supón unha inversión de 12 millóns de euros na provincia por parte da Xunta de Galicia, que supón a inversión de outros prácticamente 3 millóns de euros por parte da Deputación, é dicir, un total de 15 millóns de euros, e supón que o 70% do programa da Xunta de Galicia no ano 24-25 destinado á construción de novas residencias e fogares residenciales, o 70% dese programa recaeu en Ourense, e hai 16 concellos beneficiados directamente con este programa. Por iso, cando a veces se fala de discriminación positiva, isto tamén é un exemplo de discriminación positiva, non? Na que se necesita un exemplo claro, non? E a aposta que se fai agora na convocatoria ou nas bases da convocatoria aprobada para proxectos sociales por as entidades hoxe, aumentando o 70%, creo que son palabras, ou sea, son feitos obxectivos que acreditan esa intención de realmente de facer unha provincia que atenda mellor as persoas máis vulnerables, que dé os mellores servicios para a súa xente maior, tamén para a xente, en definitiva, máis vulnerable tamén, en calquera caso. Así que creo que, como suele decir, un movimento demostras andando, e a política demostrase con feitos e con datos, e estes datos, evidentemente, falan por sí solos da decidida aposta por parte da Deputación para conquerir, efectivamente, esta provincia máis xusta, non? Tamén aprobamos, como decíamos, as bases para a convocatoria de subvención para eventos deportivos. Aquí mantemos o do ano 25 a 80.000 euros, e trátase de axudas que permiten apoiar campeonatos, carreiras, andainas, torneos ou probas deportivas organizadas por entidades da provincia, fomentando a práctica deportiva aberta, accesible para toda a ciudadanía. Pode chegar hasta un custo, hasta o 30% do custo do evento, hasta un máximo de 11.000 euros. Isto é tamén saúde, isto tamén é cohesión social, isto tamén é dinamización territorial. En definitiva, con isto, e antes de abordar brevemente o tema da modificación, unhas ideas, e logo, por suposto, que a súa disposición para as preguntas que queran facer sobre isto e sobre a modificación, pois, en definitiva, eso, mandamos dúas mensaxes moi claras. En primeiro lugar, como sempre, o ineludible compromiso que ten esta Deputación cos concellos da provincia, que nesta ocasión destina 934.000 euros, e a segunda, o decidido apoio tamén ao tecido social e tamén deportivo, evidentemente, ca aprobación das bases dos proxectos sociais e tamén das bases que permiten a convocatoria de entidades deportivas para a realización de eventos. En definitiva, o que queremos é o que debe ser tamén o noso ADN, además da cooperación. Administración útil para os concellos e que aposta decididamente por benestar social, e isto tradúcese, como decimos, en datos concretos tanto para os concellos como para as entidades sociais. Eso é o noso obxectivo primordial. Se me permiten, salvo que ustedes digan outra cousa, antes de poñerme a súa disposición, quixera, porque vai ir ás comisións de mañá xa, referirme a esta primeira modificación de crédito da que ustedes xa tiveron coñecemento, pero algunha cuestión importante que creo que merece a pena anunciar ou desde logo poñer sobre a mesa para calquera cuestión que ustedes ou aclaración que quieran plantearme. Estamos ante a primeira modificación de crédito importante, evidentemente, do ano, unha modificación de crédito que casi chega aos 28 millóns, 27,8 millóns,
e que terá continuidade na tradicional de abril, que xa na que se facía sempre esa gran modificación, e que continuará e que se mantén, pero sí, eso así, esa segunda, solo xa destinado ao que nos queda, que son concellos e entidades deportivas, culturais, veciñais, etc., non? Sociais. Bueno, primeiro, por que facemos esta modificación? Pois por unha cuestión de axilización administrativa, fundamentalmente. Temos aprobado, xa lle indicamos, xa no debate de orzamento xa tivo lugar, que aprobamos orzamentos en tempo e forma, e aí metemos unha aposta decidida por os concellos, como sempre, co plan cooperou que acadou 19 millóns de euros. E ademais nos comprometemos, e irá na modificación de abril, a incluir outros 2 millóns de euros máis no cooperou, co cual o cooperou realmente vai a ter 21 millóns de euros para concellos que teñen un carácter universal e un reparto con criterios obxectivos. Entonces, algunhas das partidas, as razóns por as que facemos esta modificación é que algunhas das partidas quedaron, bueno, pues, mermadas porque, lóxicamente, o diñeiro, os recursos son limitados e chega onde chega, e é urxente dotar esas partidas para que poidan desenvolverse todos os obxectivos que teñen marcado. E outras, pois, porque non é necesario esperar, é dicir, hai programas, hai cousas que non é necesario esperar, e ganamos un mes na tramitación de moitas subvencións e de moitos programas que, pois, insisto, non teñen por que esperar ao mes de abril, non? Falamos de infraestructuras viarias, falamos de medio ambiente, falamos de programas sociais, falamos de cultura, falamos de deporte, falamos de turismo. En definitiva, hai moitísimas cousas que non teñen que esperar. Brevemente, porque teñen tamén todos os datos, xa os teñen, pero brevemente, por que? Ou datos concretos. Por exemplo, infraestructuras fundamentalmente provinciais. Bueno, vostedes saben que levamos nesta modificación máis de 5 millóns de euros, que unidos aos 4,5 que figuraban no orzamento, elevan a partida hasta o que dixemos hasta unha histórica cifra de case de 9 millóns e medio de euros. É unha cantidad moi importante de inversión que hai, bueno, que iniciamos desde o principio da legislatura, do mandato, pois iniciamos esa aposta por a mobilidade, atendendo fundamentalmente as vías provinciais, e xa digo, a inversión en conservación e investimentos acada os 9,5 millóns de euros, e vai a terminar con inversión histórica durante este mandato. Medio ambiente, como saben vostedes, o fundamental, hai outros programas, pero o fundamental é a recollida de lixo, que abarca a 2 de cada 3 concellos desta provincia. Son 60 concellos adheridos, algún máis que se vai a adherir, e lóxicamente eso require a dotación de recursos, a renovación da flota de camións para prestar o servicio, etc. En benestar, pois a colaboración social cos concellos demóstrase, como decimos, con cifras, e vamos a sumar 1,3 millóns máis a colaboración en materia de benestar. Cultura e deporte, bueno, pois importante, non? 1,6 millóns de euros que van para programas, pero van tamén para inversións. Eu, ademais, vou a manter unha reunión co secretario para o deporte, no que vamos a tratar a continuar facendo o que estamos facendo todos os anos, de intentar coordinar as inversións tanto da Deputación como da Xunta para, obviamente, incrementar esta cantidade que vai a ser moi importante. Por suposto, as emerxencias reciben máis de 2,2 millóns de euros, unido ao que iba, obviamente, xa no orzamento, tanto novas aportacións ao Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento, os GES, tamén a Protección Civil. Eu digo que somos, e iso digo con coñecemento de causa, como vostedes saben, somos a provincia que ten o mapa de emerxencias mellor pechado de todo Galicia. Outra cousa é que as emerxencias nunca se ten todo perfecto, pero dende logo temos cuberto ese mapa de emerxencias como non ten ningunha outra provincia, con recursos de emerxencias en prácticamente todos os lugares, e facendo apostas como é manteñer, por exemplo, esa aportación aos GES, que a maiores da nosa colaboración, que non ten ningunha outra administración, outra administración provincial, non? Cando falo tamén do convenio da Xunta para o remate das obras do Parque Acuático de Monterrey, que son 2,4 millóns, convén aclarar unha cousa, porque creo que é importante. Non son novos fondos,
Son fondos que quedaron sin executar porque se fixera un convenio, non se terminou, remátase o parque acuático, remátase en xuño deste ano, pero, lóxicamente, eses fondos que non se executaron e que agora están en pleno proceso de execución, evidentemente hai que dotalos porque decaeron no seu momento e convén telos, lóxicamente, disponibles porque hai que pagar, lóxicamente, e con elo posibilitar esa gran infraestructura que estará operativa, se nada pasa, e creo que nada vai a pasar, plenamente en xuño deste ano. Saben que se licitou o contrato de xestión das instalacións por parte da Xunta con 1 millón de euros, con 73 persoas contratadas, o cual creo que, ou prevendo a contratación de 73 persoas para a temporada de verán, o cual creo que reflexa de unha maneira moi clara a aposta da Xunta e tamén a aposta da Diputación por este recurso, creo importante a provincia. Simplemente lle recordo que nos 2 anos de actividade deste parque pasaron por il 90.000 personas cada ano. O primeiro ano 100.000, o segundo ano 80.000, que foi o ano pasado cando nos afectou a vaga de incendios a partir do 12 de agosto e iso fixo que se desplomaran a última parte da temporada, además en pleno mes de agosto, e aínda así, entre os 2 anos, unha media de 90.000 persoas por ano. Creo que é moi importante. Vamos a duplicar prácticamente o espacio, co cual é previsible, non se duplicará o aforo, pero o incremento vai ser moi importante, por tanto, creo que vai ser unha infraestructura capital para o desenvolvemento tamén deste espacio de ocio e lecer da provincia e atracción de persoas que nos visiten. O convenio da Xunta de Galicia para a mellora de prazas de abastos, na que se pode incluir a de Ourense, evidentemente son 440.000 euros, vale, nese convenio. Axudas para agricultores e gandeiros, aquí levamos o que nos comprometemos na reunión cos gandeiros e cos agricultores cando se manifestaron e que recibimos na Diputación. Aquí vai íntegramente o compromiso con ides. O sea, os compromiso neste caso para adquisición, para incentivo de recría, todo o tema de silvopastoreo, etc. Entón vai aquí recollido. Nos o que decimos, os acordos plásmanse en diñeiro. O plan de rehabilitación de vivendas, que é un acordo que son 1,2 millóns de euros, no anterior foran 500.000, isto tamén é un acordo de debate de orzamentos. Se acordou aí, entre outras cuestións, para que algunha forza política se estuvera ou dera o seu voto favorable, evidentemente, os compromisos. Por tanto, igual que nos comprometimos a investir 2 millóns de euros máis no cooperou, como lle decía, que irán no orzamento, ou sea, na modificación de abril, isto era que non ten por que esperar a abril, isto xa se pode facer agora mismo, con facer a convocatoria e arrancar o máis rápido posible. Bueno, colaboración cos plans de intención de actuación integrados, tanto Ourense Sur como Valdeorras, a colaboración ca UNED importante, máis de 200.000 euros, a Universidade de Vigo, o fomento de emprego emprendou 150.000 euros, a aportación á estación de montaña de Manzaneda, que por sorte vamos rebaixando, aínda son 493.000 euros, pero vamos rebaixando producto, creo que das melloras que vamos introducindo, sobre todo de eliminación das cargas financeiras que tiña a Deputación, a estación, co cal vamos rebaixando, esperemos, non sei se chegará a ser autosuficiente, pero desde logo isto vamos a rebaixar todavía máis. E tamén, e xa para rematar, dentro da mesma a aportación ao Museo Galego do Entroido, que abre de xeito provisional ata o mes de xuño, 50.000 euros, pero que estamos na solución definitiva para a apertura total do mesmo durante todo o ano e a realización das obras que sexan necesarias. Estas son as principales cuestións tanto da Xunta de Goberno como desta modificación, insisto, que empezaremos a tratar nas comisións a partir de mañá e que, intentaremos que se aprobe, lóxicamente, no pleno deste mes o venres da semana que ven. Por a miña parte é todo e quedo a súa disposición para esta ou calquera outra cousa que gosten de preguntar. Bos días. Bos días. Eu quería preguntar pola recente demanda próxima moción do BNG con respecto ao transporte metropolitano, que entre as demandas principais queren instar ao Concello, a Diputación e a Xunta a posta en marcha deste transporte antes de que remate o mandato. Moi ben, bueno, sí, efectivamente, pero
está moi ben que se traiga esa demanda, pero xustamente nós seguimos traballando e mañá precisamente temos convocada unha reunión, unha vez que o Concello nos contestou as peticións que se fixeran desde esa mesa, desde ese grupo de traballo, desde esa reunión de administracións e alcaldes afectados, e mañá teremos unha reunión onde xa con datos concretos vamos a intentar avanzar. Así que, bueno, eu creo que este obxectivo é un obxectivo de equipo de goberno e non necesito mocións do BNG para estimularme a que continue con ela. No obstante, evidentemente o BNG está representado na mesa e mañá veremos, intentaremos ver avances, e desde logo o que lle podo garantir é que por parte da Diputación non se parou en ningún momento. O que pasa que, bueno, isto, como decimos, entran outras administracións, o Concello tardou en contestar, agora contestou, e agora vamos a debatir sobre esa contestación. Evidentemente, bueno, pues, pedimos os informes técnicos correspondientes e vamos a tratar de que, primeiro, expliquen algunhas das cuestións por as que les contestaron e que a nos ofrecen algunha dúbida de algunha cantidad que nos reclama, ou sea, que reclaman para a implantación e que nos temos algunha dúbida, e tamén determinar efectivamente o alcance, porque hai algunha modificación sobre a proposta inicial desa primeira fase, e entonces pues, que nos lo traten de aclarar. Así que mañá, como temos convocatoria, pues xa vamos a saber máis cousas. Buenos días, presidente. Buenos días. Al hilo de la pregunta de mi compañera, le quería preguntar directamente si cree que para la implantación del transporte metropolitano en la provincia de Ourense el gobierno de Jacome es un obstáculo. Bueno, eu neste caso non me atrevería a decir que é un obstáculo, neste caso, efectivamente, porque, bueno, ao mellor nunca a diligencia que debera, porque eu creo que este é un tema tan capital. Eu insisto sempre, xa eu teño comentado aquí, eu penso que que tanto como a comarca, que sería enormemente beneficiada, e insisto moito, cando falamos de comarca estamos falando de o 50% prácticamente dos ourensás que viven na provincia. A capital, máis os concellos da área metropolitana supoñen pois prácticamente eses 150.000 persoas, e, por lo tanto, a mitad das persoas que viven na provincia. O sea, que as decisións que tomemos en transporte metropolitano, obviamente, son moi importantes, non? En cuanto ao número de afectados. Eu creo que hai poucas decisións que lle afecten a prácticamente un de cada dos ourensás da nosa provincia, non? Bueno, ahora, efectivamente, que as formas de traballar, bueno, pues son diferentes. Tardouse moito en contestar a unha proposta concreta que lle habíamos feito, moitísimo, e contéstase con algunhas concrecións ou con unha falta de explicación que trataremos de aclarar mañá. Entonces, eu tanto como obstáculo non me atrevería a decir, porque neste caso non podo dicir que haixa unha negativa ou que non se colabore nada, pero bueno, sí que pediría por a importancia do tema pues, unha maior diligencia. Mais. Sigo yo. Sí, sigue. Y ya con respecto a la modificación de crédito, sí, o a las dos modificaciones de crédito, yo quería preguntar, porque creo que está cifrada en casi 28 millones. Sí, esta sí. ¿Cuánto sería la de abril? Y para poner en contexto, ¿cuánto fue la del año pasado? Porque el año pasado solo hubo una. Ahora va a haber dos, ¿no? Una, sí. ¿Se podía explicarlo? Sí, más o menos. Vamos a ver, as cifras, a de abril non a temos cerrada. Estas son casi 28 millóns de euros. Temos esta, 27,8 millóns de euros, e temos a do ano pasado, que foran, se non recordo mal, 41 millóns de euros, única, e este ano vai a superar, entre as dúas van a superar a do ano pasado, pero non, ahora mesmo non temos completamente cerrada a de abril, entonces pode variar 1 millón ou 2, pero bueno, desde logo van a superar as do ano pasado. A nosa idea é moi clara, xa se explicará, porque hai algún problema que reglas financeiras. Esta Diputación non ten ningunha débeda bancaria, está cerrada, pechada desde o ano 2023, de decembro de 2023, saldada a deuda bancaria, por tanto non ten absolutamente ninguna débeda, ten débeda cero, e nós o que temos é un nivel de execución moi importante, non? Avanzamos moitísimo o nivel de execución e iso nos penaliza, porque hai os teitos de gasto, como saben vostedes, nas reglas fiscais, e gastar non endebedarse, gastar máis, e na que tiñas diñeiro, penalízate. Pero non somos non de endeudarnos, somos de gastar os recursos que temos, porque creo que os recursos que temos non poden estar no banco e non trasladarlle
os concellos, as entidades, as inversións necesarias, as carreteras provinciais, o tecido social, deportivos, cultural, non pode ser eso. Entonces nos vamos ir prácticamente ao límite, evidentemente con ortodoxia, por suposto, pero vamos ir ao límite, bueno, vai a superar, entre as dúas van a superar do ano pasado, que foron 41 millóns de euros. Non lle podo dicir se serán 44, se serán 45 tal, pero bueno, por aí andará a cousa. Nese senso, presidente, vostede sempre foi dos que abogaban porque se permita o gasto do famoso remanente. Hai algún avance nese campo? Pois mira, o único avance que houbo, como sabe, do famoso remanente, foi o que o goberno central pois realmente non lle fixo ningún efecto as reclamacións que fixemos as deputacións, os concellos, a FEGAN, a FEM, non, o único que lle fixo foi cando un dos seus socios, Junts, lles exixiu que levantaran, modificaran esas reglas, pero o fixeron para aprobarlle unha modificación. Que pasa? Que o fixeron dun xeito moi parcial e cicatero, é dicir, modificaron unha parte das reglas, que nos deu un poquinho de xogo, evidentemente nos deu máis xogo, pero limitounos permitiu incluir os gastos financieramente sostenibles, pero do ano 24, co cual seguimos un pouco, seguimos bastante con mismos problemas, entón por eso hai eses problemas. A ver, é moi sencillo, miren, eu me gusta falar de maneira didáctica para que, sobre todo, ustedes lo entenden perfectamente, que están metidos nesto, pero o mellor a xente que aquí transmitimos este mensaxe non o entende. Un exemplo, a Deputación de Ourense ten deuda cero, debido a que nós neste mandato executamos moitísimo máis, e a razón son varias. Bueno, executamos máis porque, bueno, en fin, executamos máis no noso traballo, pero é moi importante pero quizás a razón fundamental é a gran ampliación, a gran cantidade de diñeiro que levan os concellos. Os concellos triplicaron a cantidade de diñeiro que levan, e claro, os concellos xustificamos, porque eu son alcalde, xustificamos todo, e por tanto executamos todo o que nos dan. E claro, a Deputación, si destinaba a concellos 10 millóns de euros nun ano, agora destina 30 millóns de euros nun ano. E claro, dispárase o nivel de execución, aumenta o teito de gasto, pero nós non estamos gastando o que non temos, nós gastamos o que temos. E de feito, na modificación que fixemos en outubro, que xa ustedes recordarán, na modificación que fixemos en outubro, fixémola con maiores ingresos. Cando nos fan a liquidación, como agora non hai orzamentos, pois non temos a previsión de ingresos a principio de ano. E entonces nós funcionamos ao principio de ano ca cantidade que nos dá o goberno do ano pasado. Pero, como saben vostedes, que a recaudación, o nivel de recaudación do Estado está subindo ano a ano debido a, eu diría, asfixiante presión fiscal que sometemos, ya que estamos sometidos, pois ven o mes de julio, de agosto, e nos fan unha liquidación de 28 millóns de euros. No, de 25 millóns de euros, perdón. Bueno, pois tuvemos que deixar 18 en caixa e fixemos unha modificación de 6 millóns e pico, casi 7 millóns de euros por as reglas fiscais. Porque rompíamos o teito de gasto e temos que facer cuestións como que non vamos dar subvencións. Señores, eu négome a que a administración local, a que os concellos, a que as deputacións, que mayoritariamente non temos débeda, oiga, se hai alguén que teña débeda, por suposto que die contas, está claro, pero que non se pode dicir a esta diputación que ten deuda cero, que deixou o ano pasado 18 millóns en caixa en outubro, que tiñamos a vaga de lumes, que ainda se nos cuestionou por eso, que fixemos toda a vida por haber, que se nos diga que agora, pois non, pois como gastamos moito, pero gastamos moito, pois o damos a xente para que leve a cabo os seus proxectos, para que leve a cabo as súas, por exemplo, o que acabamos de ver agora, colaboramos cas entidades sociais, porque é moi importante, e aumentamos o 70%, investimos cantidade de récord nas vías provinciais, damos cantidade de récord para os concellos, pero oiga, eu teño débeda cero, a administración central ten unha débeda que é máis superior ao 100% do PIB. Entonces non é lógico que os axustes se fagan recaer sobre as administracións que cumplen, porque haxa unha regla que me diga que non pode aumentar máis do 3,2%, e se teño fondos de 15%, por que non nos pode aumentar? Dígame que non me pode endevedar, vale, non se endevede vostede, que usted está en cifra récord, pero para usted podes endevedar hasta cifra récord, e resulta que eu non podo gastar o que teño con deuda cero. Non, vamos ir ao límite.
Alguna cosa máis? Y Sí, no, nada. Y quería aprovechar para preguntarle por lo que se aprobó ayer en el Consejo de la Xunta, aunque, bueno, como presidente del Partido Popular de Ourense, el PIA, sí. Una valoración. Sí, bueno, pues, eu non estaba pactado, Miguel, alegro que me faga esa pregunta, non? Tampouco a traigo aquí escrita, para que vexa vostede que a contestación tampouco está aí. No, bueno, era unha noticia esperada, pero unha noticia moi alentadora para Ourense. Por qué? Pois porque evidentemente estamos falando dunha inversión absolutamente importante de poñer dunha aposta por a vivenda o gran problema e a gran oportunidade que ten a nosa provincia. Eu prefiero decir que é unha gran oportunidade e me gustaría que todos traballáramos, todos, por eso nós facemos unha aportación modesta, pero importante por nosos recursos co plan de vivenda, por eso nós estamos colaborando pois, con este obxectivo, concienciando a todos. Nós celebramos moita política da Xunta de Galicia. E, bueno, hai unha realidade en marcha, que é unha realidade pois, máis modesta, que son 62 vivendas de Cambreiro da Raia que se están executando, e como o Concello, saben que neste plan os concellos temos que poñer a disposición da Xunta os terreos, e a Xunta asume, unha vez que ten os terreos, pois a súa urbanización e a construcción das vivendas, non? Eso fais en todos os lugares. Como Ourense non fixo os seus deberes, o Concello de Ourense, pois, lóxicamente, a Xunta buscou unha solución, porque, efectivamente, falábase de nuns terreos que temos en Benposta. Tamén se valoraron, pero parece que non son moi idóneos, e entón se buscou alternativa. Non nos paramos, e saliu ese PIA, efectivamente, do 21. Un PIA absolutamente extraordinario, ven que vamos pa diante, ven que non se quedou nun anuncio, ven que seguimos cos trámites, e esos, se non recordo, son máis de 1.100 vivendas, e eso sí que son palabras maiores en materia de vivenda, en canto a inversión e en canto a solución de problemas. Estamos falando de moitísima vivenda, estamos falando dunha aposta decidida, e eu, como non pode ser de outro xeito, como presidente do partido e como persoa que teño que defender, e é a miña vocación absoluta defender os intereses da provincia de Ourense, neste caso focalizados na capital, porque é onde vai levar a actuación, pero vai a beneficiar en definitiva a veciños de Ourense. Eu saludo moi positivamente unha actuación concreta, unha actuación planificada, unha actuación rigurosa que vai a levar a que se construan máis de 1.000 vivendas de protección pública ou de promoción pública nas súas diversas modalidades, cando, pois, isto se une a este programa, que será discutible ou non, pero é unha solución para quen lle valga da compra de baixos para a rehabilitación tamén para vivendas, se une ás 62 vivendas de Cambreiro da Raia, en definitiva, moitas actuacións. Creo que nós estamos facendo os deberes. Eu non sei se outras administracións, a Administración Central, por exemplo, desconozco que fai calquera inversión en materia de vivendas na provincia, desde logo na capital de Ourense, e, por suposto, o Concello tampouco desconozco que puxera ningún terreo a disposición neste caso da Xunta de Galicia, e a Xunta de Galicia a que fai esta inversión. Sobre outro tema que saiu onte, en concreto unha queixa presentada polo Partido Socialista de Amerca ante a Valedora do Pobo por presuntos insultos personais que foron liderados polo alcalde Manuel Garrido e polo concelleiro e aquí diputado Rosendo Fernández. Bueno, pois mire, efectivamente, eu tamén vi esa noticia, lóxicamente como presidente do partido, neste caso, como presidente da Diputación, pero sobre todo como presidente do partido, porque é unha cuestión política, máis que administrativa, puxo en contacto cos compañeros da Merca, e, bueno, creemos que non é como se di, cos feitos non son ises. Primeiro, sí que se cumpliu coa orden do día do pleno, por suposto, a oposición tivo voz, como non pode ser de outra maneira. É certo que ser a oposición e facer unha labor de control de suxestións non pode esquecerse que tamén debe guardar un decoro e debe guardar unhas normas de respeto ordinarias. Así que a versión que eu teño é unha versión contradictoria, que non houve tales insultos, e moito menos faltas de respeto. En todo caso, obviamente, se se considera así, como eso é unha actuación pública, pois sempre quedan a posibilidade de acudir ás institucións correspondentes para reparar os danos causados, e, dende logo, eu creo que, xa digo, que eso non ocorreu así, e nada, nos a traballar entre todos, neste caso por a Merca,
con lealdade, empatía e defender os veciños. Insisto, si eu a opinión non vamos a entrar en debate, se non estaba ali e se a versión que me dan os compañeros e para nada coincide ca que se debe ali, máis ca unha discrepancia que poda haber nun pleno en donde un pois opina de unha maneira e outro reclama de outra. Bueno, non creo que houbera ningún exceso, que se denuncie en todo caso, pois home, están as vías correspondentes para reparalo se fora así, pero coñecendo as persoas, tanto a Manolo, o alcalde, como coñecendo a Rosendo, me parece difícil que haxa unha actuación que se extralimite do debate ordinario político que pode surgir nun pleno. Vale. Algo máis? Agora hai que vir preparados,